Lousame celebrará o 15 de maio a vixésima festa do galego con música, contacontos, obradoiros, exposicións e teatro na Praza do Concello. En caso de choiva, as actividades trasladaránse á Casa da Cultura. Lousame prepárase para celebrar por todo alto a vixésima festa do galego que terá lugar domingo 15 de maio na Praza Teodomiro Hidalgo en horario de 11 da maña a 8 e media da tarde Oxe lugar a súa presentación, realizada esta mañana a Casa da Cultura, un acto no que Silvia Grafojo A Concelleira de Deportes estivo acompañado por Eduardo Agraso, técnico da cultura, e Xosé Manuel Outeiral, técnico de voluntariado. E a baile libre, porque, bueno, eh, despois destes dous anos de pandemia, pois o que queremos é eh, celebrálo pois, e, a baile libre con ca maior eh, xente posible e, bueno, disfrutar un pouquinho do que é pois, o, o aire puro e desas actividades que, que vamos a presentar e eh, ali contamos pois con un amplo espazo, xa que te, eh, bueno, pois eh, diante do concello, diante do centro de saúde, eh, consideramos que que bueno, que é un, unha boa ubicación para levar a cabo eh, pois, todas as actividades eh, que vos vamos a, a comentar. A vixésima festa das letras incluirá xogos e obradoiros culturais para os máis pequenos de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde a 8 da tarde. As 12 da mañá terá lugar cores, contos e rock and roll con Ramón Órbita, ademais de outras actividades máis destacadas. Hai dúas actividades que, que son un pouco as que, as que máis chaman a atención, que son o concerto de Pacolas, que un cantacontos moi coñecido que está ahora moi, moi de moda, que será as 12 da mañá, e despós unha hora de teatro, de, de Mala Sombra Teatro, que se chama Vias Corpus que a verdad que tamén, bueno, un grupo que estaba yo con moitas veces e co que contamos que vai haber moita, moita demanda de, de entradas. Además de iso, tenemos unha actuación musical de Osondo Pote, que será as cinco da tarde, un grupo de música tradicional do Concello, e tenemos tamén obradiros culturais e tamén eh, xogos populares. Eh, para pechar un poquinho o que é o, o, ciclo de, das letras e do día, haber unha exposición sobre Florencio Delgado ou Urriarán, feita por nós, por do Departamento de Cultura, e tamén expoñemos a Decernadas de Castro, o cura de Fruime. A xornada tamén contará coa colaboración do voluntariado de Lousame, que formarán parte de diferentes actividades. Neste evento vai a colaborar o Grupo de Voluntariado Municipal no desenvolvemento das diferentes actividades, eh, que seguramente tamén participen as dúas voluntarias eh, europeas que están a punto de chegar para desolver o noso proxecto de voluntariado europeo. Animar só a veciñanza que participe, eh, e que teñamos un bo día. A participación na vixésima festa do galego é totalmente de balde e libre. Se as actividades poden celebrarse ao aire libre, non haberá restricción de asistencia nunha praza na que poden estar máis de 300 persoas. En caso de Choiva, todas as actividades serían trasladadas á Casa da Cultura, onde a foro do auditorio é de 90 persoas. Nese caso, asistirán ao espectáculo únicamente aquelas 90 persoas que reserven a súa entrada a través de bandotickets.com previamente e tamén de balde.